¿Qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. La pasada semana conocíamos los presupuestos que presentaba la Xunta de cara al próximo ejercicio 2026. Hoy queremos conocer la valoración que hace Ferrol en Común de las partidas que destina el ente autonómico a la ciudad naval. Para ello nos acompaña el portavoz de Ferrol en Común, Jorge Suárez. Muy buenas noches, Jorge, y gracias por venir. Muy buena noche, gracias por convidarme. Así, a grandes rasgos, iremos analizando cada una de las partidas más importantes para la ciudad, pero ¿cómo vieron este documento económico? Bueno, xa mandamos un comunicado facendo símil coa película do Día da Marmota, porque este orzamento podría ser un calco do ano anterior e do anterior, onde se repiten todas as partidas de Abril Ferrol-Mar, a Cidade do Deporte, que non se materializan ni visualizan, e a do noso hospital, que se ven está a quedar moi bonito por fora, o que son as listas da garda, a falta de profesionais e demais, xa é sangrante. Todos os que temos algún familiar que ten que pasar por unha consulta externa sabe do que estamos a falar. Vamos, por tanto, al conocer esta idea global de los presupuestos, partidas que se contemplan. Entre ellas, este gobierno de la Xunta destacaba uno de sus primeros hitos de este gobierno, de esta legislatura, es la vivienda. Se destina para Ferrol 28,1 millones de euros para la construcción de vivienda pública en esa zona del Bertón. También destacan 2,9 millones de euros para el plan Rexurbe. ¿Cómo ven estas partidas? Bueno, creo que a vivenda merece un análise pormenorizado. Creo que a vivenda é a principal preocupación da cidadanía. Calquera persoa que meza a súa vida laboral se quere independizar. A día de hoxe vemos como os pisos en aluguer pasaron en Ferrol de 400 euros a 700 euros en apenas un ano. Creo que debemos, ainda que sexa raro que o diga eu, ser máis conservadores no tema da vivenda en relación co que xa temos. Eso de destinar a construcción de nova vivenda que soa máis a pelotazo inmobiliario que a preocuparse realmente polas necesidades da cidadanía. Temos barrios absolutamente degradados, como é o barrio de Recimil ou o barrio de San Pablo, nos que durante ningún mandato da Xunta se acordan deses dous barrios tan significativos, e creo que esas oportunidades temos que aproveitalas e que ese investimento deberá ir destinado máis a rehabilitar e a ser conscientes de que en Ferrol hai máis de 12.000 vivendas baleiras, que é un número elevadísimo. Unha de cada 5 ou 6 vivendas están a día de hoxe vacías. Creo que construir obra nova non é o que necesita Ferrol, senón que necesita crear unha cidade máis compacta e con unha vivenda rehabilitada máis accesible. Seguimos hablando de esta cuestión. Para la transformación urbana se destinan 3,2 millones. Sí, eso é moi xenérico, transformación urbana non sabemos moi ben o que significa. Adecentar, ¿no?, la ciudad. Sí, bueno, eu creo que calquera que obxectivamente pase polas cidades, polas rúas dos nosos barrios de Ferrol, sobre todo no centro, o panorama é desolador. Vemos bellas rúas sucias, vemos como a erva crece por todas partes, o mantemento é moi deficitario, os contedores de basura están en un estado lamentable, e creo que eso, en 2 anos e medio de mandato cunha maioría absoluta, o Partido Popular non foi quen de solucionalo e agora está pedindo un rescate á Xunta de Galicia. Pero creo que o traballo hai que realizalo dende aquí, nos problemas principais que ten o veciño cando sae da porta da súa casa e ve a seu redor, eso é o que non están a traballar. O que están a traballar en vendernos ese Abril Ferrol-Mar que non sabemos moi ben aínda como vai ser. De esos 4 macroproyectos de los que habla, la transformación urbana de la ciudad, Abril Ferrol-Mar, Ciudad del Deporte, regeneración urbana y saneamiento del rural, el conjunto de esto destacan que se van a destinar 9 millones de euros. Bueno, este anuncio que xa se fixo no ano 2023, se repetiu no 24, no 25, de momento o que temos é un papel con números e con letras, pero non temos nada palpable que fale de que a muralla se derrube. Bueno, el gobierno anunciaba que en este mes de octubre iban a comenzar las obras. Sí. Bueno, a ver, veremos. De momento, lo que hai é nada. A Cidade do Deporte o mesmo, tamén segue Fimo nun estado lamentable, acabará igual. Creo que é positivo que todo eso vai a ter lugar. Desde logo, o modelo de Abril Ferrol-Mar, onde se vai cambiar unha muralla por unha verxa, non é o noso modelo. Nos preferimos algo máis aberto, que se pudera camiñar por dentro do Arsenal, que tamén forma parte da cidade de Ferrol, e, dende logo, creemos que as condicións que se lle impón ao Concello son leoninas. Creo que a xente debe entender que a muralla non é do Ministerio de Defensa, non do Concello, e o Concello vai pagar a metade da obra con recursos que se poderían destinar a outros fins moito máis sociais. E o mesmo a Cidade do Deporte, son infraestructuras que construiu a Xunta de Galicia nos anos 80, nos anos 90, que deixou abandonadas e que agora a súa reparación e posta ao día
por cada euro que ponga a Xunta, o Concello tiene que poner 1 euro. Por lo tanto, todos os recursos municipais van a estar destinados a estes grandes proxectos que buscan, supoño, que unha foto no 27 que lle poda dar a reválida da alcaldía a Rei Varela, pero creo que é un erro, que as políticas deben ser moito máis sociais. Este pasado fin de semana anunciaban ese proyecto Ciudad del Deporte, que se van a destinar 2,9 millones de euros. Presentaban ese macroproyecto. ¿Cómo lo ve? ¿Qué opina del proyecto en sí? Bueno, creo que é positivo, eso non se pode negar. Creo que as infraestructuras deportivas necesitaban unha actualización dende hai moitísimos anos. Creo recordar que no mandato anterior xa se viñan reclamando por parte de todas as entidades, se fixeron asambleas, se suplicou a Deputación, Xunta, Estado, que alguén fixera algo, porque temos que ser conscientes que os recursos do Concello son limitados. O Ferrol pasou de 90.000 habitantes a 65.000 en pouco tempo, se recada menos e temos menos disponibilidade orzamentaria. Pero sí que creo que é indignante, debe serlo para todos, con independencia do partido que sexa, que a Xunta de Galicia só aporte cartos públicos, que tamén son de todos, a cidade de Ferrol cando goberna alguén do mesmo signo político, porque isto que están facendo agora podría terse feito no ano 2015, no ano 2019, eso se fai cando gobernan eles na cidade. Creo que iso é un uso partidista dos recursos públicos que non deberamos tolerar ninguén. Pero bueno, estos proyectos anteriormente non foron presentados por outros gobiernos. Sí, foron solicitadas as reparacións destas infraestructuras por parte de todos os gobernos. Evidentemente, se non tes os recursos non podes desenvolver o proxecto, porque o proxecto tamén está financiado, sí. Esperemos, hablando de esto, el otro día en la reunión con la vicepresidenta segunda del Gobierno, Yolanda Díaz, con el alcalde de la ciudad, habló de esa necesidad de un ferrocarril propio del siglo XXI. Yolanda Díaz aceptó, dijo la necesidad, esperemos que, a ver si ella nos escucha, que no es del mismo grupo político, pero sí de la misma ciudad. Sí, creo que a forza social que se está conseguindo para reclamar o tren, que, bueno, cíclicamente se ven repetindo, pero que agora pues parece que ten un novo empuxe, está movendo as cousas parcialmente. Parece que o bypass de Betanzos está en vías de resolverse, pero sí que pasa o tempo... El bypass, hasta lo que sé yo, siguen los estudios, ¿no? Sí, están na fase de resolución de alegacións. Sí. Bueno, pero yo desde que llevo en esta tierra creo que el estudio de ahí no se mueve más. Sí, de momento non vimos ninguna maquinaria nas vías do tren, nunca, desde 1913, así que un pouco vergonzoso, pero sí que é verdade que o tempo pasa, todos son reunións, xuntanzas, etcétera. Creo que, bueno, ese compromiso que se mantivo no pasado mes de xuño, creo recordar, en Madrid, con todos os voceiros municipais, con o responsable de infraestructuras do Ministerio, non se cumpriu, porque logo do verano se iba a recibir o secretario de Estado, nos iba a facer unha proposta concreta, e todo eso quedou en nada. Entón, creo que hai que volver outra vez a capital, espero que unha mensaxe unitaria, e reclamar dunha vez o que nos corresponde, que non é máis que o que pide calquera outra cidade do tamaño de Ferrol, que estar comunicado co resto do seu país. Seguimos con el tema de las partidas. Se va a destinar para la estación intermodal, se consignan 100.000 euros. Sí, son os mesmos que se consignaron o ano pasado, o anterior, e creo que de tempos, dende que eu recordo estar en política, hai unha partida para unha estación intermodal. Señala que se necesitan autorización da DIF e que sí, non bueno, se sabe. Eso é certo, pero tamén é certo que a estación de autobuses, por exemplo, a día de hoxe, a única competencia que ten para actuar sobre esa estación é a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia nunca fai nada pola estación de autobuses, mesmo vimos nos medios de comunicación como estes últimos días permaneceu pechada e os usuarios tiveron que entrar pola rampa dos autobuses, creo que é algo que é tercermundista. Entón, bueno, antes de pensar en quimeras de estacións intermodais que xa chegarán, esperemos que canto antes, que o que teñamos que o arranxemos. Hai locais vacíos, é perigoso, eu creo que foi aí 2 semanas collín o autobús de Alsa para Madrid, bueno, aquilo dá medo, é dicir, ir só por aí de noite dá medo realmente. Sí, porque ahora coger un tren directo a Madrid no hai. No, tens que parar en Coruña, esperar aí media hora. A min os avións non me gustan moito, verdade? E as alternativas que tes, pois, ou as 8 horas de bus, ou o tren, que tamén ten agora coa parada esta de Coruña unha duración que non pode asumirse. Lo que está claro, independientemente del color político, el transporte en Ferrol cada vez va peor. Sí, y vemos que son diferentes grupos políticos los que compete cada una de esas infraestructuras y que parece que no sé qué es lo que sucede, pero Ferrol está abandonada. Sí, a ver, bueno, Ferrol está vivindo unha época moi boa a nivel laboral, a nivel
de desenvolvemento económico, creo que grazas ao motor industrial estamos volvendo a resurdir, pero sí que é certo que ás veces os políticos loitamos contra esa idea popular, non masiva, pero sí popular, de que a política non sirve para nada. Estas cousas ás veces nos quitan a razón, porque é verdade que da igual quen goberne, gobernou o PP, gobernou o Partido Socialista, gobernou, aquí coincidiron varios gobernos de diferente cor, e a situación é a mesma, non só no tren, mesmo nas líneas de transporte urbano, pois tamén, que un conductor nunha cidade teña que gritar cando busquen unha parada, eso non é propio dunha cidade, eso é propio do século XIX. También hemos podido ver esos autobuses llenos de niños por los pasillos, y es que da igual el medio de transporte del que hablemos. Sí, ata que un día pase algo, porque eso realmente non se pode frivolizar. Un autobús con xente de pé é unha cousa perigosísima. Creo que non somos conscientes da situación que estamos a vivir ata que alguna vez pase un desastre, entón sí que nos botaremos todos as mans á cabeza, evidentemente. Seguimos, de nuevo, vamos con esas partidas. La VAC Costa Norte se va a destinar una nueva partida de 4 millones de euros. Sí, bueno, xa creo que o dixen alguna vez neste ámbito, non quero parecer el abuelo cebolletas, pero cando eu era alcalde, no ano 2016, tivemos unha reunión no Concello de Cariño, recordo perfectamente, con todos os alcaldes dos concellos afectados por esta variante, onde se nos dixo exactamente o mesmo que se está a dicir agora. Dicir, 9 anos despois, estamos no mesmo punto para falar dunha variante que ten que ser fundamental para vertebrar o territorio e non se avanza. Creo que hai cálculos electorais que ás veces non se deben facer, ese cálculo electoral vai en función da poboación afectada, os gobernos amigos, creo que eso é nefasto para a política, e estou convencido de que a variante non se vai a terminar neste mandato nin de broma, vamos. Vamos a la parte más social. Se destina al bono de dependencia 7 millones de euros. Dice que se estima unos 252 beneficiarios. También para el programa Xantar na Casa, 150.000 euros y 5 millones para continuar con la reforma integral de la residencia de mayores de Caranza. Bueno, hai unha cuestión aí na que sí que me gustaría pararme, que é o tema da dependencia. Creo que algo no que debemos poñer o foco. Baste ver o maltrato sistemático que tiveron os enfermos de ELA, que tiveron un ano esperando para esta reforma que chegou onte. Creo que é algo, cando tes unha enfermidade, falar dun ano, unha enfermidade terminal. Y contando con el apoyo de todos los grupos y de todos desde el inicio. Totalmente. Creo que eso, bueno, pon de relevo o que hai cousas coas que non se debe facer cálculo nin estrategia. A dependencia creo que merece unha atención moi especial. Cada vez hai máis persoas que ten problemas de dependencia, ben sexa por problemas físicos ou mentais, que teñen que agardar por unha valoración un ano. Creo que, bueno, que é positivo que se aumente esa partida. Creo que deberá aumentarse tamén o persoal que valora a dependencia para poder compatibilizarlo, pero non debemos decir que todo é malo. Isto efectivamente é bo, é moi bo, debe traballarse nese sentido. Canto a residencia de maiores, tamén de Caranza, creo que a situación que se vive nesa residencia é moi mellorable, é moi positivo que se destine por fin, logo de tantos anos de espera, unha cantidade importante para a súa reforma, e creo que o camiño deberá ser unha segunda residencia pública, que é a que se está a facer no Bertón, que nos reivindicamos e reclamamos que sexa de xestión pública, porque senón logo pasa o que pasa, como vivimos nos tempos de pandemia, cando as residencias son de xestión privada, que o control é moito máis complicado. Residencia que esperemos que comience, que abra sus puertas lo antes posible, porque es verdad que la lista de espera es bastante importante. Vamos a cambiar de aspecto. 20,5 millones para las obras que están en curso del plan director del CHUV, y así como la fase final. También se reserva crédito para la dotación de equipamiento y también crédito para actuaciones previas a la construcción del tan deseado Centro de Salud de San Xoán. Sí, bueno, aí máis do mesmo, non? Creo que é unha obra que xa se anunciou en múltiples ocasións, que está xa en marcha desde hai moito tempo, pero que o que falta aí é persoal. Podemos deixar un edificio moi bonito, moi moderno, pero o que comentaba ao principio, cando tens que esperar un ano para unha consulta, todo dá igual. Da igual que teñas a mellor maquinaria, a mellor edificio, porque igual cando chegues a consulta, o teu problema de saúde é gravísimo, o sea, non é grave, é gravísimo, e esa non é a solución. Quería un momento no tema das residencias tamén comentar unha cousa, que falabas ti de que as prazas son moi limitadas.
creo que por eso nos insistimos na importancia das prazas públicas, porque polo meu traballo no xulgado, moita xente que traballei no xulgado de familia, moita xente tiña que estar en residencias de maiores, persoas con incapacidades xudiciais, tiñan que irse a Vimianzo, a Lugo, a algúns ata Ourense, separarse do seu entorno, dificultar as visitas de familiares, e por eso creo que é moi importante pues, que haxa prazas públicas, con persoal público, tanto pues, nas residencias de maiores como nos centros hospitalarios. En canto ao Centro de Saúde de San Xoán, creo que é unha noticia positiva, tamén sinto ser redundante, pero cando nos o pedimos formalmente, o señor Rueda, naquel momento o vicepresidente, nos dixo que non era unha necesidade e que de facerse en algún momento requeriría a metade do persoal do Fontenla Maristania. Bueno, eso... Claro, ese va a ser el problema. Una vez que esté el centro de San Xoán, ¿qué personal va a ir allí? Claro. Porque si ya el de Fontenla Maristani, pues el personal es justo y necesario y que probablemente sí. los profesionales consideren que se necesita más, como se divida, al final no... Claro, es que aí nunca falamos moito das grandes inauguracións, pero sempre pasa o mesmo. Cando inauguras un edificio, logo ten que caber alguén dentro. Tiene que ter personas. Eso nunca se explica ata que chega ese momento, claro. Tendremos que ir viendo, por tanto, a ver qué es lo que sucede. Para la reactivación económica destinan 4,4 millones de euros dentro del plan de formación de empleo. Sí, eso non se sabe moi ben que é, porque é algo así tan xenérico que non sabemos o que é. Nós temos propostas concretas, porque un plan de formación pode ser o que está desenvolvendose actualmente por todo o país, dende os centros de emprego que se distribúe, os plans integrales de emprego, etcétera, que xa existían, ou ben podemos facer atender as necesidades do sector naval, que está clamando por mano de obra cualificada e que a formación profesional non chega ao sector como debera, e creo que pues, deberá sentarse o goberno local coa Xunta de Galicia, co sector empresarial, coas organizacións sindicais e buscar modelos de formación que propicien que as persoas da nosa comarca podan traballar nun sector que agora mesmo necesita moitísima mano de obra. Se van a destinar 230.000 euros para la musealización del Centro Cultural Torrente Ballester. Sí, bueno, aquí houve moitísimas variantes, veremos en que queda a cousa, porque o Museo de Ferrol iba a ser unha edificación nova, logo iba a estar espallado en varios centros da cidade e agora parece que estamos a falar do Torrente Ballester. Pero la idea es en el Torrente Ballester y que tamén tenga algún outro. Eu xa non o sei, xa non o teño claro La porque... última cosa que me comentaba el concejal de Sí. Cultura es que la intención era tener Sí. el Torrente Ballester y también otro Sí, lugar. bueno, creo que temos uns centros culturais que merecen ese investimento. O Museo de Ferrol está claro que é unha demanda que moi sólida, moi necesaria, pero xa digo, as ideas foron tan cambiantes que non teño moi claro onde va a estar a ubicación final e cando. Y vamos al ámbito educativo, que han sido bastante reivindicativos desde Ferrol en Común. En diferentes centros de la ciudad se va a destinar una inversión de 3,2 millones de euros, especialmente repartidos en el CIF Leixa para la rehabilitación integral y ampliación, y en el IES Sofía Casanova. También se van a llevar a trabajos de rehabilitación. Sí, bueno, non podemos decir que nada máis que recibimos pues, positivamente, algo moi bo para a cidade, que os centros educativos se vayan remodelando. Botamos en falta o pabillón deportivo do Concepción Arenal, que era unha demanda aprobada por todos en pleno, que non se reflicte nas contas da Xunta de Galicia desta anualidade, cosa que nos sorprende. Pero bueno, quero facer un símil do que está pasando en educación, co que está pasando nos recintos deportivos. Vemos dous centros nos que todos os cartos os aporta a Xunta de Galicia, en cambio na cidade do deporte lle reclama ao Concello 1 euro por cada euro que aporta a Xunta. Creo que eso é unha discriminación total e absoluta, e creo que calquera subvención pública sempre o reparto é 80%, 20%, en este caso pues, está hipotecando o Concello, que como digo, podía destinarse recursos a outros fins. Tal vez, como le piden tantos a tantos proyectos, no da para darle a todos los que piden. A verdade é que é a única cidade que goberna o Partido Popular e creo que por eso cae esa choiva de millóns aquí. Señalaban en esa valoración que hacían que eran las mismas inversiones, dejando atrás a personas vulnerables, mayores, desempleados y jóvenes. Sí, creo que, bueno, a realidade fala por si mesma. Creo que se calquera persoa fala con alguén novo de 26, 28 anos que está empezando a traballar, sabe das súas dificultades,
Eu teño un fillo de 22 que quere traballar, que quere empezar unha vida, e todos son dificultades porque os salarios son precarios, aínda que teñamos un salario mínimo que agora máis ou menos é decente, non chega para facer unha vida independente, a vivenda é complicado, non podes ir a traballar nun transporte público porque é deficitario. Entón, eses son os problemas reais. Logo podemos falar de megaproxectos, das pirámides, de Torres Eiffel, do que queiramos, pero os problemas reais seguen aí e non hai solución. Especialmente, que han echado en falta en este documento económico, ¿qué partidas se necesitarían contemplar en él, especialmente ante las necesidades que tiene Ferrol? Bueno, fomos falando un pouco, non? Eu creo que... Por si se nos queda alguna, por eso. Aparte do que dixemos de unhas partidas que completen os recursos humanos dos centros públicos, non só do Concello, sino dos servizos sociais, dos centros sanitarios, creo que é importante facer un plan de vivenda real, máis alá de construir un número de vivendas X, senón garantir, a través de axudas, a través de rehabilitacións, que un mozo e moza que se queira independizar que poda destinar un tercio do seu salario a vivenda, que é o que recomendan os organismos públicos. A día de hoxe, se cobras 1.000 euros e tens que destinar 600 a un aluguer, é inviable que te independices. E logo, creo que hai unha cuestión que para nós tamén é importante, que foi unha fonte de emprego moi importante na cidade, que é a ría. A ría está pasando por unha situación crítica, pasamos de 400 familias vivindo da ría, a día de hoxe igual son medio centenar, non hai un estudo integral que determine por que causas os bivalvos non se desenvolven, e creo que aí debería facerse algo máis por parte da Xunta de Galicia. Vamos a hablar de presupuestos, pero en este caso los del Ayuntamiento de Ferrol. Desde 2025 el Tribunal Superior de Justicia de Galicia anulaba el capítulo de personal de este documento ante la sentencia que estimaba el recurso de la CIGA. ¿Cómo ven esto? Señalaban que no habían negociado los gastos de personal con este sindicato. Bueno, algo que pon de manifesto o que representa este goberno. Eles levan moito tempo exercendo de forma autoritaria a democracia, con 13 concelleiros que teñen maioría absoluta, pero que eso non lles dá poder para pasar por enriba de todo, e demostra que a mellor fórmula para gobernar unha cidade dende o consenso, dende o diálogo, dende a negociación. Por moita maioría que se teña, creo que se deberá falar tanto coas organizacións sindicais como co resto de grupos, para poder chegar a consensos que nos dan unha sensación máis de cidade democrática, pero todo se cocina nunha xunta de goberno secreta onde ninguén ten acceso. Y también se celebró un pleno extraordinario donde se aprobó la cuenta general de 2024 con los votos a favor del Gobierno y los de en contra de la oposición. ¿Por qué votaron en contra? Bueno, o grado de execución dos orzamentos é moi baixo, os debates económicos son farragosos sempre. Creo que a grandes rasgos, sí. Cando escoito os meus compañeros no pleno, e supoño que pasará o mesmo comigo, quero irme para a miña casa, porque falamos de porcentaxes, todos estes datos macroeconómicos, pero creo que, é fácil de entender. Hai moitos proxectos que están sen desenvolver, que a cidade segue exactamente igual. Por exemplo, o aparcamento disuasorio na Graña non existe, en cada barrio houve unha serie de promesas que non se cumpriron. Cando chega a cidade, sempre poño o mesmo exemplo, chegas en tren á estación ou en bus, que ainda é peor, ves unha estación deplorable, vais por a Avenida de Compostela, que parece unha cidade do antigo leste de Europa, pasas polo Aguilera para ir ao Concello, eso tamén, parece que cae un bombardeo. Entón, creo que o que realmente preocupa e ocupa, non hai ocupación por parte do goberno, siguen presentándonos fotiños de abrir Ferrol o mar, pero a vida sigue para a cidadán de a pé. Pues vamos a seguir hablando de porcentajes, aunque sea un lío, porque el Ayuntamiento de Ferrol asume el 93% del accionariado de Mafesa. ¿Cree que así va a mejorar la situación tanto para la empresa como especialmente a los usuarios? Espero que para os usuarios, sí, espero que se tomen a partir de agora medidas que afecten a relación que ten un cidadán con Mafesa, porque calquera problema que tes con esa empresa é unha situación dramática. Ir a esas oficinas, parece que estás pedindo un favor en lugar de reivindicar un dereito. Creo que calquera que teña pasado por aí o sabe. Pero, ao final, do que se trata é de disfrazar que lle estamos perdonando a unha empresa privada, que é o socio privado de Mafesa, o que deixou de pagar o Concello que debía, un canon, unha cantidad importante de millóns de euros, estamos falando, que deixa de pagar con esta municipalización, en teoría. Pero, creo que agora eso xa é un capítulo pasado, agora é o 93% do Concello, nos xa dixemos que non estábamos de acordo en perdonar eses cartos a unha empresa privada, pero unha vez feito, creo que deberán mellorar e moito
a relación co cidadán, a nivel de contadores, a nivel de, pues, un pouco máis de empatía con xente que ten un problema que non é buscado, pues, unha fuga ou o que sexa, e que son tratados con moito desprezo por parte da xerencia da empresa. Para finalizar ya y a nivel nacional, ¿cree que queda gobierno de corrupción para rato? Eu creo que queda goberno de coalición para rato, sí. De corrupción espero que non, creo que a corrupción é un problema que é tan habitual que a veces hasta o vemos como intrínseco a política, non? Unha desgracia, porque está normalizado por a sociedade que calquera político pode ser corrupto e non pasa nada. Porque además es que es normal, es que cuando se dice que hay corrupción dicen, pero es que no sé quién más. Sí, sí. En vez de decir, no, esto no, siempre se dice uno más. Siempre hai exemplos en todos os partidos, por desgracia, é algo que sucede así. Non creo que a política sexa así, o que pasa é que a política atrae os corruptos porque pues, hai mecanismos de control que deben mellorarse, porque non se pode permitir isto de las chistorras e estas cosas que parece de república bananera esto, pero bueno, sí. Jorge Suárez, como siempre, un placer poderte tener esta noche aquí en Espacio Abierto. Gracias. Muchas gracias. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.